Pois, despois desas emotivas palabras e sinceras de José Luis Casadora, reiteramos en mayúsculas gracias e continuaremos contigo. Ahora, dentro do que está previsto no día, pois temos o apartado de rogos e preguntas que nos poñemos a vosa disposición para que teña algo que preguntar ou queira que lle contestemos a alguna pregunta. Juan, micrófono. O que pasa que o personal está no snack tamén e non deixaron o micrófono de lado. Nos abandonaron. Bueno, vai alá primeiro. Boas noites, en primeiro lugar a todos. Bueno, antes vin aí que do feito se aprobou a incorporación do fútbol veterano á Federación. Agora a miña pregunta é: para cando un problema que estamos tendo varios equipos, que como lle pasou, por exemplo, ao Pallo Saco e tal, a duplicación de fichas nas peñas, para que un futbolista non pode xogar nunha peña porque che ven lesionado, o domingo seguinte pois tens que ir por aí sin él. Hasta cando, por exemplo, obligar as peñas a ter unha ficha para non haxa duplicados de xogadores nas peñas? Moi ben. Iso é unha boa pregunta, por si nos permite aclarar unha cousa. A pretensión desta federación é que todos aqueles clubs de veteranos que se van a incluir, nos gustaría que na inmensa maioría, vamos a ver se o logramos, probablemente non lo logremos en todos os casos, estén ligados a algún club de fútbol. Que estén ligados a algún club de fútbol existente, porque senón hai aquelo de Peña non sei canto, Bar Juanito e estas cousas. En todo caso, vamos a estreitar ese filtro. Non quero dicir que seamos excluyentes nesse sentido. O que queremos é que estén ligados, evidentemente, a clubs xa existentes. En relación a esa pregunta de decir como vamos a facer cando haya esa doble ficha en algúns casos, ou supoño que será por un problema tamén da mutualidade, que de alguma maneira tamén deriva hacia aí, habrá que todos intentar ser responsables e que eso de alguma maneira non suceda, non? Por eso apelaba sempre antes a este tema de que vamos a intentar axudarnos todos e que a gestión da mutualidade, que indirectamente algúns lesionados parece ser, polos indicios que se nos manifestan, veñen derivados de fútbol modesto e neste caso fútbol veterano e demais, pois que eso non se produzca, non? Por lo tanto, estaremos vigilantes neste sentido e faremos un traballo exhaustivo para que eso non suceda, non? O que nos estaba comentando usted agora. E, por lo tanto, é o que nos toca a todos e cada un dos empleados da Federación, aos dirigentes de clubs e demais, aplicarnos a fondo para que eso non suceda, non? Juan, creo que puseron... Hola, quería facer dous rogos. Uno, si a Asamblea do Fútbol Galego é órgano de máxima expresión, non debe estar ratificado un acta dunha asamblea por dúas persoas. Creo que debe ser pública, se debe de colgar na web ou polo menos remitir aos clubs asambleístas. Creo que si é insisto, máximo órgano de expresión, ten que estar ao alcance de todos, acordos e intervencións. En canto a selección... Espera, para que quede concretado, que non se está facendo xa? No, solo se cuelga en una circular los acuerdos que se aprueban. Es lo único que se cuelga. Vale. Tomamos nota. Creo que se debe. Vale. Se trata de un ruego. Segundo ruego, como escuché o leí, mejor dicho, en los medios de comunicación, que se puede retomar el tema de la selección absoluta masculina, ruego por favor que se haga extensiva a la femenina también. Y para acabar, y ya no, quiero felicitar a Mancio y a su equipo de trabajo, porque la verdad, la nueva imagen corporativa va acorde con el siglo XXI en el que estamos. Muchas gracias. Muchas gracias, Juan. Y felicitamos por extensión a Mancio e ao equipo que fixo ese traballo. E en relación á aportación anterior, xa era previsto, o que pasa que, como preguntan sempre pola referencia do masculino, a idea é que vaya ligado precisamente o masculino e o femenino. A idea é... podíamos haber feito quizás agora, pero iba moi depresa e preferimos facer as cousas con calma, e aparte que non é unha cuestión, ainda que moito me parezca, eu sei que é unha cuestión moi mediática, o tema da selección absoluta galega, pero ten a súa complejidade, ten a súa, ainda que parezca unha cousa tal, porque hoxe en día están ligados a moitos clubs e teñen un contrato profesional desos de alta dirección, como se diría, e de imagen e demais,
e estamos, xa temos, ahora mismo temos xa autorización da Federación Española, porque alguén, ao mellor non o sabe, pero hai que ter previa autorización da Federación Española, e polo tanto vamos a buscar a fecha máis idónea, que xa temos traballado aí dúas, para que ese día, fora de calquera outra cousa, sea unha festa do fútbol galego, exclusivamente, fora de calquer outro interés, unha festa de verdad do fútbol galego, e que sea ese día en concreto, pois donde a selección galega absoluta masculina e a selección galega absoluta femenina pois poidan trasladar a toda Galicia o que son en Galicia, en España e fora de España, porque curiosamente temos moitos representantes, como digo, fora do noso territorio. Por lo tanto, creo que temos probablemente ademais a mellor selección galega absoluta da historia, tanto en masculino como en femenino, e o que queremos é velos a todos perfectamente ensamblados baixo un color e unha camiseta, que é a camiseta de Galicia, que esperamos, como digo, que neste ano 2016 e tan pronto que teñamos a fecha, lo trasladaremos con todo o detalle para que o poidades conocer polo miúdo como vai a ser, e tamén, igual que digo isto, digo para todo, estamos abertos a calquer sugerencia, calquer aportación, non dudedes en calquer miembro dos que estamos aquí ou traballadores de trasladarnos calquer sugerencia para ese aspecto ou para calquer outro, non? Por lo tanto, reitero as gracias. Teño que, de alguma maneira, hai unha intervención máis? Juan? Yo hago un ruego que se apiaden de nosotros y que por favor no se hagan las asambleas en estas fechas y a estas horas. Juan, pois tamén a mí me hubiera gustado non facelo porque para todos era bo non, pero como ten que ser antes de final de ano e eran unhas fechas sei que difíciles, intentaremos que sea evidentemente un pouco antes para non chegar así, ainda que para aprobar presupostos e ultimar, hoxe termina a actividade prácticamente da Federación, me refiero coas seleccións que estaban disputando os partidos en Colla, que curiosamente a Su-16 e Su-18 ganamos Su-16, perdemos con 2-3 con Aragón e ganamos a Aragón os Su-18 4-2 e hoxe con Ceuta ganaron os Su-16 3-1 e os Su-18 ganaron 2-0. Por lo tanto, aparentemente nos vai a tocar a seguinte fase, non sabemos todavía en donde, con Murcia e Baleares, ¿no? E tamén Galicia, decir que aí pois hai un nivel competicional moi alto. O partido único que se perdeu pois non se mereceu perder, pero o fútbol é así, e as outras seleccións, tanto femeninas e demais, tamén participaron en Navarra e en Extremadura, que todos xa conocen máis ou menos os resultados. En todo caso, como é moi tarde, agora temos un viño preparado, deseamos a todos felices festas de corazón e feliz e exitoso ano 2016. Moitas gracias e boas noites. Gracias.